Radio Corneira. Escoita nosa radio a diario. Bo día a todos e a todas os ouvintes. No día de hoxe contamos unha visita moi especial ao noso colexio. Luego de presentarnos un dos seus últimos traballos, A moto de Rufino. É tamén un libro sobre os animais do Cabarceno. Acompáñanos a pedagoga e a mestra de educación musical, Susa Herrera, que nos vai contar un poquinho sobre a súa trayectoria profesional. Benvida, Susa. Graciñas, un placer estar convosco. Como sentiches a experiencia de vir ao cole da Carme de Ballera? Bueno, teño que dicir que eu xa viña predisposta, porque encántame cantar en coles pequeniños, moitísimo máis que en coles super grandes, en coles como este que é como máis familiar, con un alumnado así moi atento, que está moi perto de min. Entón, para min foi tan maravilloso que teño moitas ganas de volver e aínda non marchei. Onde comeza a túa inquietude polo mundo da música? Mira, sabes que pasa? Que eu tiña unha nai que era moi relixiosa, e entón, dende que tiven un ano e xa pude encamiñar, ela levábame á igrexa con ela. Entón, todos os días era misa, rosario, novena do día, bueno, o pack completo. Entón, cando eu, 2 días a semana, a miña nai quedaba para o ensaio de coro. Entón, cando eu tiña 2 anos e medio, contáronme os meus maiores que eu estaba ali, ao carón do coro, sentábanme no banco do órgano, na igrexa, mentres elas facían o ensaio. Entón, o cura que dirixía o coro mirou pa min e mirou que eu estaba movendo a boca. Entón, así pecha o coro, ven onde a min e din: sabes esta canción? E eu, sí. Podes cantala? Eu canteina. Di, sabes algunha outra? Eu, sí, todas. Podesme cantar? El comezaba a canción, eu seguía a canción. Entón, nese momento, decátase de que eu coñezo perfectamente todo o repertorio que facía o coro, incluídas misas de gloria, de defuntos, salves varias, en fin. Entón, nese momento, ese cura, que debía ser supermoderno, ergueuse, foi onde a miña nai e lle dixo: Amalia, esta nena de maior que sexa o que ela queira, pero ti poña a estudiar música, por favor. Entón a miña nai, claro, palabra de cura era palabra de Deus. Entón, o día que eu cumplín 4 anos, no meu 4º cumpleanos, o meu agasallo que recibín da miña familia foi entrar nunha escola de música. Co cual, eu non teño ningunha lembranza da miña vida sen música. Cando tiña 5 anos, que xa teño memorias, lembro que pola mañá ia a un cole onde me facían dictados. Entón decían, los árboles, porque era en Cantabria, a miña terra, los árboles llenan el bosque. Eu escribía iso. E pola tarde ia a outro cole onde alguén tocaba nun teclado no, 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 no. Eu escribía nun pentagrama sol, la, si, bemol, la, sol, re. E parecíame tan natural o cole da mañá como o cole da tarde. Entón, como empecéi tan noviña, eu aprendín a linguaxe musical, que iso é unha gran ventaxe, con esforzo cero. Foi para min absolutamente natural. Sabemos que fuche mestra na Universidade de Santiago de Compostela e Vigo. Como lembras esas aulas? Pois a verdade é que hai como 2 períodos, ou 3 períodos. Eu entrei na universidade no ano 88
cando só había en Galicia a Universidade de Santiago de Compostela. Entrei a traballar no campus de Pontevedra. Entón había un plan que tiña 4 especialidades para facer semestre, que eran humanas, preescolar, ciencias e filolóxicas. Como para min era a novedade, foi un traballo tan precioso poder compartir a música con xente que antes non tivera esa experiencia dese xeito. Foi maravilloso, pero a maravilla aínda foi a máis, porque en 1993 empezaron as especialidades do novo plan. Entón, por primeira vez, había especialidade de educación musical. Entón, claro, eu tiven que impartir linguaxe musical, audición musical, formación rítmica e danza, expresión corporal, técnica vocal, historia da música. Bueno, era un traballo interminable, pero tan maravilloso, tan creativo, tan divertido. Esa foi a época máis feliz da miña vida, sen dúbida. E despois chegou o Plan Boloña. Teño que dicir que ese plan foi o final da miña paixón, da miña maravilla diaria. A ausencia de música nesa formación pareceme un desastre. O sea, para resumir, o feito, por exemplo, que a xente que ten que ser profesor ou profesora de educación infantil teña só un cuatrimestre de educación musical, pareceme directamente unha vergonza absoluta. Estiveches en moitos países do estranxeiro como maestra de música? A ver, en Europa estiven en Lisboa, en Roma, en París, así como de invitada, ¿no? Despois estiven 15 anos seguidos impartindo aulas nunha universidade noruega que se chama Stavanger, 2 anos tamén na Universidade de Bergen, que tamén está en Noruega, e despois impartindo así talleres en diferentes congresos ou xornadas de educación musical. Estive prácticamente en casi todos os países de Latinoamérica que eu lembre así, excepto en Venezuela, pero do resto penso que casi todos, sí. Por eso sabes tantos idiomas, ti? A ver, é que os idiomas teñen moito a ver coas cancións. É dicir, cada idioma ten o seu ritmo e a súa propia melodía. Entón, cando tes así como un pensamento musical ou unha intuición musical, o mesmo que aprendes unha melodía, aprendes tamén un idioma. Teñen os procesos mentais do cerebro para reproducir unha melodía ou para reproducir unha frase en un idioma diferente, pois son moi similares. Claro, encántame. Ademais, unha cosa importante, tiven uns profesores e profesoras super bons. Cando eu estudiaba bacharelato, que no meu tempo empezabas o bacharelato aos 10 anos e rematabas aos 16, tiña unha profesora de francés tan increíble que eu aos 14 anos falaba francés casi como castelán. E despois empecé no bacharelato superior a estudiar inglés e tamén tiña unha profesora super boa. Así que, aparte de que xa me gustaba, bueno, en toda na vida ter un bon profe ou unha boa profe é fundamental. Que cousas botas de menos na ensinanza nos tempos de hoxe? Mira, en primer lugar a formación, en segundo a formación e en terceiro a formación. Pero coa mesma importancia, unha boa selección das persoas
que sean idóneas para ser profes. Como non todo o mundo pode ser médico, non todo o mundo pode ser enxeñero, non todo o mundo pode conducir ben un autobús. Para cada traballo neste mundo hai que valer, hai que formarse e hai que ter vontade. Pero, sobre todo, para a educación hai que ter tanta vocación de compartir, de facer as cousas cada día mellor, de estudiar sen fin, porque tens que estudiar todos os días, porque o alumnado de hai 10 anos non ten nada a ver co alumnado de hoxe. Entón, é como unha formación perpetua. E hai xente que ti nada máis a miras 2 minutos e ti dis ti non deberías estar de profe porque ti non tes o xeito necesario para enamorar os teus alumnos e alumnas das cousas que ti vas facer. Entón, bueno, sei que o que digo pode soar un pouco duro, pero estou absolutamente convencida, sobre todo que coñezo países onde a selección de profesorado non é unha oposición de contidos, senón é unha oposición, por chamarla de alguna maneira, a selección é moito máis relacionada co traballo en sí de mestre. E iso pareceme moi fundamental. Alguna outra cousa que nos queiras contar? Pois, sí, quero contar que o alumnado deste cole participou tamén, cantou tamén as cancións, todos os retrousos, fixo tamén as coreografías, que xa estou pensando cando podei volver a este cole. E sobre todo, como a xente de quinto e sexto estivo nunha actividade de piragüismo e non pode participar no espectáculo, pois tamén a ver si a próxima vez que poda vir a este centro tamén están eles, porque tamén moita pena que perderan esta oportunidade. Eu tamén perdín a oportunidade de coñecerlos. Moitas gracias por visitarnos, Susa, no cole de Carballeda de Avia no día de hoxe. Esta é a túa casa, polo que esperamos que podas volver cando desejes. Moitísimas gracias a todos e todas vos, e moitas gracias ao señor director Lucas, moitas gracias por invitarme, e gracias aos meus entrevistadores e entrevistadora, porque foi unha entrevista super chula. Moitas gracias.